Nado no Concello de Ribeira en 1976, Manuel Gago Mariño é xornalista, profesor e director do portal culturagalega.gal do Consello da Cultura Galega. Gago é doutor en Ciencias da Información pola Universidade de Santiago de Compostela e nesta mesma universidade dá clase en calidade de profesor asociado. Tamén é o autor dun dos blogs en galego máis antigos. Destaca polo seu saber nos medios dixitais e a súa implicación no patrimonio cultural. Non só ten participado en escavacións, senón que tamén creou en 2011 o sitio web Patrimonio Galego. Quedamos con Manuel Gago no propio Consello da Cultura Galega e abrimos fondas reflexións sobre o pobo, a cultura e o porvir. O nacemento dos blogs en Galicia foi un momento moi interesante porque, como moitas veces sucede cas tecnoloxías, ao principio foi un momento un tanto escéptico. Eu lembro que moi pouquiño antes de facelo tiñamos unha visitante, unha profesora visitante no meu grupo de investigación na universidade que se chamaba Ryan Becker, era profesora, era brasileira, era profesora de comunicación, ela pois falábanos do que era o importante, o interesante que eran os blogs, que era unha especie de diarios nos que ibas anotando cousas da túa vida, aparecían en orde cronolóxica inversa, dicíanche, contábache todo isto. Non xa mirábamos un pouco escépticas, eu me acordo que eu dixen, eu non sei se isto funcionará en Galicia, porque aquí somos moi tímidos e non nos gusta contar moito da nosa vida privada. Claro, é dicir, moi pouco despois eu tamén xa facía un blog. De repente descubrimos que había moitas outras formas de contar a cultura e que había algo radicalmente novo aí e que tiña que ver con que podíamos contar a cultura de xeito persoal e moitas veces cun estilo máis libre que se cadra nos medios convencionais non era posible. Non tanto no que dicías, que tamén, senón incluso na forma de contalo, na forma de expresalo, na forma na que mezclabas cousas, non? Entón, de repente, sucedeu algo que ata ese momento non era posible, que ti podías pasar horas na rede lendo en galego, e lendo sobre temas en galego. Hubo un cambio moi grande, efectivamente, entre os blogs e as redes sociais. O cambio foi, ademais, relativamente rápido, é dicir, había unha certa comunidade que escribía ali nos blogs e, de repente, en cuestións de moi poucos meses, a migración cara ás novas redes sociais foi bastante rápida. E, curiosamente, foi bastante rápida porque as redes outorgaban unha recompensa que o blog non che daba de xeito tan fácil, que eran os likes, os gústames, non? E a sensación de que o que estabas escribindo líase automáticamente, mirábase automáticamente. Non sabíamos tampouco que íbamos a acabar un pouco ata as narices dos likes, todo iso, como en este momento estamos cunha certa saturación. As redes sociais tuveron unha cousa moi boa e unha cousa moi mala, para resumir, non? A cousa moi boa foi que fixeron que aínda moita máis xente entrase no mundo de comunicar digitalmente. É dicir, xente que era moi interesante, pero que se considera a si mesma como bastante torpe que as tecnoloxías, de súpeto, pois tamén accedeu a ese mundo, non? E iso foi moi positivo e permitiu expandir moitísimo máis a lingua galega, ata o punto de que hoxe en día, incluso, eu utilizo moito as redes para dúas cousas, fíxate, unha, para entender as variantes lingüísticas do galego, dúas, cando quero facer recolle de tradición oral, en este momento vou a Facebook. É dicir, antes, había 10 ou 15 anos ibas ás aldeas, agora vou a Facebook, porque teño a sorte de que moitas veces a aldea casi está máis viva, a veces en Facebook que físicamente no propio lugar, non? É un exemplo. Pero tamén tuvo algo negativo, que é que cando se publicaban os blogs, ese coñecemento ficaba almacenado, mal que ben, ficaba recuperable. É dicir, formaba parte dunha especie de macrotexto global que subsistía de forma independente a grandes corporacións ou grandes empresas. No momento no que entramos todos nas redes, quedamos de alguma forma sometidos ás reglas do xogo e aos límites que as propias redes nos impoñen. Entón, as redes sociais moitas veces te permiten pouca innovación. A
min gustaríame que houvese unha cultura galega, pero teño unha sensación do que o que temos son culturas galegas. É dicir, que hai ámbitos creativos moi diferentes que, por desgraza, moitas veces non se tocan demasiado entre sí. O mundo do patrimonio cultural en Galicia, por exemplo, un claro exemplo de para que valen as redes sociais, que é que para a xente intercambie coñecemento de maneira horizontal e se reforcen. E, de feito, eu sempre digo que prácticamente, eu creo que o mundo do patrimonio cultural galego e a sociedade civil é un dos máis cohesionados e conectados que temos na Península Ibérica, tanto no Estado español como en Portugal, e con moita diferencia, con moita diferencia. E en gran medida se debe a que ese sector adoptou a rede de maneira tremendamente viva, pois desde hai xa bastantes anos. Entón, por exemplo, aí o noto moitísimo. Que sucede tamén? Que as redes sociais teñen un ámbito, igual que cohesionan ese tipo de sectores, a propia dinámica, os algoritmos das redes fai que ti poidas vivir no teu mundo e non enterarte nada dos outros. Eu son moi optimista con respecto a nosa cultura. Por qué? Pois porque a veces pareceme increíble, pareceme casi un milagre que un país pequeno de 2.800.000 habitantes, con un PIB non demasiado alto, e con unha taxa de envellecemento pois importante, se capaz de producir a diversidade cultural que dá producido. Que creo que é un dos grandes debates, unha das grandes asignaturas pendentes que temos aínda e sobre a que debemos reflexionar. Sen dúbida ninguna, a nosa conexión co público. É dicir, a cultura galega necesita xente que participe dela, consumíndoa, véndoa, e aí é onde temos un debate enorme e un inmenso traballo por facer. Creo que conseguimos conectar con ese público cando atopamos historias coas que eles se poden sentir representados, que somos capaces de describir a súa realidade e interaccionar con esa realidade, xogar con esa realidade. E a veces, de alguma forma, o noso marco cultural, que é histórico, que pesa sobre nós, que son xeracións e xeracións de narrativas desde o século XIX pesa sobre nós, a veces nos impiden darnos conta de onde está ese público, como chegar a él. Entón, boa parte do meu traballo é probar, intentar descubrir onde está a porta de entrada cara a ese público. Eu sempre digo que, por exemplo, cando eu fago contidos persoais nas miñas redes, e cando un deses contidos se viraliza, hai como tres capas dunha cebola, non? A primeira que é o público máis hardcore, o público que sempre te segue, a segunda é esa xente que te segue de cando en vez, e hai un terceiro momento no que ti sabes que todo vai cambiar e que se vai multiplicar o alcance viral, cando de repente eu vexo que hai xente que empeza a comentar en castelán, e que empeza a comentar e a citar e a falar dese contido en castelán. Cando chegas a ese público é cando empezas a crear público novo. Porque nós, unha cultura de 2.700.000 persoas, é dicir, desde o punto de vista económico non é viable, é dicir, non é pouco viable, é dicir, necesita máis público, necesita para que esa cultura sexa forte, dinámica, para que se podan facer proxectos máis ambiciosos, necesitamos unha escala maior. Entón, a cultura galega ten que ter moi poucos presuizos niso, e eu creo que hai tres ámbitos que son tres ámbitos naturais de camiño. O primeiro, obviamente, é o Estado español, no que hai moitísimo que crecer. No ámbito do mercado portugués temos tamén moitísimo que medrar, no ámbito do portugués e dos países de lingua portuguesa. Sobre todo, aí hai moitísimas oportunidades para ámbitos como poden ser as artes escénicas, o audiovisual. Creo que hai moitísimos ámbitos moi interesantes para eles. E, por último, no ámbito dos países atlánticos, cos que temos unhas conexións culturais tremendas, non só ancestrais, sino de problemáticas de hoxe en día que afectan as nosas diferentes comunidades. Non. Non, creo que estamos nun momento, esta é unha cuestión que me ten bastante preocupado. Vou intentar explicalo dunha forma sinxela. Cando os comunicadores, por exemplo, me dedico á divulgación cultural. A divulgación cultural, ti non podes multiplicar algo desde cero. Para poder multiplicar algo necesitas ter como mínimo un 1. É dicir, para ti poder facer divulgación cultural necesitas un mínimo común de referentes.
de referentes que teña o público, que marquen un punto de interese para o que ti vayas contar. Non podes conseguir que algo interese se non estaba previamente de alguma forma no imaginario desas persoas. Hai unha cousa que se cadra, hoxe en día en Galicia non moi consciente, a xeración que ten, pois, da miña idade un pouco máis para arriba e que de alguma forma ainda está en moitos ámbitos de decisión, é as xeracións que están por debaixo de nós, que é a ausencia de referentes comuns no ámbito culto, é dicir, compartimos de referentes pois a empanada, Rosalía e o marisco. É dicir, pero boa parte dos elementos icónicos, simbólicos e visuais que forman eso que chamamos cultura galega e que son de alguna forma o sustrato no que moitas veces contamos as historias non existen. É dicir, moitas veces a percepción que ten da propia Galicia un rapaz novo é moi parecida á percepción que podía ter un labrego dos anos 40, con todos os presuizos. A veces teño a sensación de que non pasaron décadas polo medio. Iso que significa? Pois un problema de cara a facer que unha cultura este viva, porque unha cultura sempre este dialogando entre o presente, o futuro e o pasado. Non estamos facéndonos as preguntas adecuadas e non estamos sendo totalmente sinceros na forma na que entendemos as xeracións novas e como é a súa visión da lingua, da identidade e da cultura do país. Hai moitos anos, moitos anos non, hai uns poucos anos, unha compañeira, eu debíalle un favor, entonces ela fíxome pagar, fíxome participar nun concurso de redaccións escolares, no que había, pois, non sei cantos alumnos, pero había un saco de redaccións escolares que había que ler, que tiña unha pregunta moi concreta, que era: que é para ti Galicia? De repente tiven como unha especie de bofetada de cousas que a veces, se vives nunha burbulla cultural, non és moi consciente, non? Porque a Galicia que tiñan todos esos rapaces era unha Galicia que era a Galicia da súa avoa, era unha Galicia da vaca, era unha Galicia na que boa parte deses rapaces eran rapaces do ámbito urbano e non entendían que ese ámbito urbano era Galicia. Seguimos vendo Galicia coa idea que había nos emigrantes dos anos 60. É dicir, non está a idea de Galicia, que é un país vibrante, complexo, con moitas variables, non a damos transmitido moitas veces para o mundo contemporáneo. Eu, por exemplo, nos meus traballos de divulgación histórica e nas exposicións que fago, estou moi preocupado por intentar amosar esa Galicia diversa, esa Galicia plural, esa Galicia que mira para o pasado e que eu recollo a narrativa do Resurdimento, pero o problema é que a narrativa do Resurdimento foi feito para un país que era esencialmente agrario, labrego, do século XIX, e de alguma forma seguimos como moi cómodos pensando nese mundo, cando realmente cal é a narrativa que estamos contando sobre nós mesmos desde o ano 2023. E as boas noticias é que funciona. É dicir, cando faz unha reflexión alrededor deso e pensas como conseguirlo, funciona. Non sei se temos unha botella medio chea ou a medio encher ou medio baleira, pero que sí creo que se somos unha botella, que maravilla, que podemos enchela, non? Entón, o meu desafío é eso, é dicir, como podemos contar o noso propio país para a xente de 2023, non con parámetros do Resurdimento ou incluso da xeración nós. Porque iso podemos contalo dunha forma totalmente distinta. O que sucede con moitos dos meus alumnos ou cos rapaces novos que vexo é que no fondo non conectan co que lle están contando. Porque é unha narrativa pensada no século XIX para labregos, preocupada por cousas que lle preocupaban os labregos e que lle preocupaban os burgueses do século XIX. Non unha narrativa para unha sociedade contemporánea. Entonces, o gran esforzo que eu teño, por exemplo, no traballo, ou a miña premisa base baixo que traballo, é dicir, como podemos recontar Galicia e construir o imaginario do século XXI deste país. E hai moitas cousas que podemos aproveitar dese legado, pero hai outras cousas que hai que repensar. Con este proxecto que estou neste momento abordando, Cidades no Tempo, que nos faltan dúas exposicións, é dicir, dúas cidades das 7 das que estamos abordando o proxecto, a cantidad de veces que me levo as mans á cabeza, dicindo, pero como non somos conscientes
de algo que teñe que ver con ese feito urbano. Como moitas veces miramos o feito urbano desde fora da nosa realidade. Por exemplo, en este momento estamos ca exposición Vigo no Tempo. Entón, unha das premisas da exposición Vigo no Tempo é que en Vigo hai unha especie de discurso de si a cidade é bella, non é bella, si ten historia, non ten historia, levas a voltas con eso desde o século XIX. Entón, a premisa que nos damos é outra, é dicir, Vigo é un territorio, e a cidade é unha fase máis dese territorio, pero este territorio é moi bello, e hai cousas neste territorio como as identidades parroquiais de Coia, de Lavadores, de Bouzas, de Teis, que están desde hai centos e centos e centos de anos e seguen aí. Entón, a cidade é un espacio máis, unha fase máis en Galicia dun poboamento que é tremendamente antigo, tremendamente rico, denso, complexo, e no que podemos recoñecer cousas de hai 800 anos no Vigo actual, perfectamente. A cidade é unha fase máis. Entonces, penso eso é unha forma de reconciliarnos con... Porque parece que sempre vivimos como opoñendo a cidade ao rural. E en Galicia nunca foi así. En realidade foron dendrinas, son neuronas que se conectan e que se retroalimentan entre sí e funcionaban dese xeito. Por suposto, o peso da economía rural era moi importante, pero non poderíamos entender esa economía rural, é dicir, e a forma na que funcionaba, se non houvese cabeceiras de comarca, pequenos núcleos urbanos que organizasen os servizos principais. Se non, Galicia sería moi distinto se non houvese eso. Non podería ver ese mundo real se non houvese vilas. E non podería haber ese mundo rural se non houvese unha capilaridade enorme de cidades para un territorio tan pequeno como o noso. Entón, debemos reconciliarnos con esas partes do pasado, porque o discurso de opoñer campo-cidade é un discurso moi interesado. As cidades galegas teñen un período esplendoroso e, ademais, cando dentro de 2000 anos se escaben, van a poder velo, non? É dicir, que ese momento entre a década de 1870 e 1920, é dicir, hai 40 ou 50 anos nos que as cidades galegas pegan un salto estético, de servizos, de poboación brutal, en parte grazas a América, non? Chen aí. Entón, eu a veces paseo pola Coruña ou paseo por Ferrol e vexo esas maravillosas casas modernistas, esas casas todas do século XIX, e penso, esta xente que vivía na cidade foi a que inventou que Galicia era un país rural de esencias primitivas e prehistóricas. Era xente que estaba protagonizando o propio fenómeno urbano. Esa idea da Galicia rural que temos, o que a veces é sorprendente, paradóxico, que en realidad é unha idea profundamente urbana, concebida desde mentes urbanitas, non desde mentes do rural. Entón, de alguma forma non podemos entender esa idea da Galicia rural sin entender que foi parida desde as propias cidades no seu principal momento de eclosión urbana. Que é unha cousa que na cabeza nos pode reventar a cabeza, como este emoji que hai dunha cabeza que revente, pero é así. É dicir, debes en gran medida a iso, non? É dicir, de que ao mundo urbano, cando quiso construir unha identidade propia de Galicia, o que mirou foi ao seu redor. Unha cousa que é fascinante de Galicia, e a min gustame dicir estas cousas porque, polo xeral, somos como moi choróns. E a verdade é que, polos proxectos que fago, teño que ver moitas cousas en moitos países do mundo, e unha cousa que me sorprende de Galicia é como realmente nos encanta falar de nós mesmos, e temos subida na rede unha cantidad inxente de contido absolutamente bestial. É unha característica moi interesante que ten a cultura galega de que entendeu moi rapidamente a filosofía de que ten que estar o coñecemento disponible. É dicir, aínda que te atopa xente un pouco toxo, é moi fácil que todo o mundo entenda de que ese contido ten que estar accesible. Cousa que parece unha cousa moi natural, non é? É un factor cultural. Hai outros países nos que non o consideran relevante a día de hoxe ou consideran un pouco relevante, é difícil acceder a información creíble. Entón, por unha banda, creo que necesitamos moita máis conversa, sobre todo sobre temas da actualidade. Necesitamos conversas civilizadas, que non acaben argumentos a dominen, que a xente poñéndose a caldo de cousas. Non podemos debatir únicamente alrededor de a voltas do reintegracionismo, arriba e abaixo, todo o día, discutindo alrededor de cuestións desas, ou o celtismo, que é un tema que sempre gusta moito,
creo que temos moitos temas contemporáneos superinteresantes tamén que podemos debater e que moitas veces nos esquecemos deles polas propias inercias ou porque pensamos que non van ter eco. Hai moitas cousas que teñen eco, que poden tela, e poden ser moi san falar delas. E por outra banda, a sorte que temos é que hai moi poucos territorios ou culturas minorizadas na Europa contemporánea que teñan xa nestes momentos a tremenda cantidad de contido accesible digital que ten Galicia, por sorprendente que nos pareza. Un dos grandes eixos da cultura galega no século XXI vai ter que ver co patrimonio cultural. E por qué? Porque a cultura galega é unha cultura moi sólida, é dicir, os alicerces que se crearon desde o século XIX, mesturados co poder que ainda ten a sociedade tradicional, fai que, como cultura, sexamos un espacio moi estable, moi sólido, pero está sucedendo unha cousa, que é que a cultura tradicional, esa cultura que nace un pouco do mundo agrario e en parte do mariñeiro tamén, está prácticamente esluíndose. Entón, o patrimonio cultural está facendo o rol que antes facían as lareiras, está facendo o rol de cohesión, de vertebración, que antes facían os contos das aboas. Está o patrimonio cultural, a arqueoloxía, as ciencias do pasado, da memoria, están contribuindo a crear novas identidades, incluso dentro de Galicia, identidades comarcais, cousas que non existían ata o momento de maneira moi clara. E estou convencido que un dos nosos mellores aspectos e do que máis podemos aportar ao mundo ten que ver coa forma na que os galegos nos relacionamos con o noso patrimonio cultural. Hai un discurso super negativo establecido nos últimos anos, porque é un discurso que dá moitos likes, pensando que somos uns desmotivados en relación a uns bárbaros en relación ao noso patrimonio cultural. Eu non o creo así. Me gustaría que a cultura galega fose líder na forma na que conseguimos preservar unha cultura nunha sociedade contemporánea. Creo que a clave está en que, por sorte, Galicia vive absolutamente rodeada por todas partes de patrimonio, está en todas partes. Respírase, séntese, písase, intercámbiase e faise negocios con el. E creo que conseguir, de alguna forma, facer que o patrimonio sexa o fío conductor é unha das apostas de futuro máis potentes que pode facer a cultura de Galicia.